Continúa o debate arredor do futuro do asilo de Cambados. Agora é o Concello que critica o plan de residencias da Xunta anunciado por Alfonso Rueda, unha planificación que contempla a construción ou mellora de 24 centros en toda Galicia, pero que deixa fora a Cambados en particular e a comarca do Salnés en xeral. Agora nos topamos que se publica unha relación de novas residencias e de reforma de outras e Cambados non aparece. E ademais o argumento que di o Partido Popular é que no seu momento non o solicitamos. Hombre, a última vez que a Xunta convocou as UDAs, e xa é o mesmo argumento falaz que deu a conselleira na súa resposta no Parlamento, foi en abril do 22. É dicir, hai máis de 2 anos que a Xunta non convocou as axudas públicas para residencias de ancián. E o problema do asilo de Cambados, lembra o alcalde, non estaba enriba da mesa hai 2 anos. Un asunto, explica, que preocupa o Concello dende que se soubo da intención por parte da congregación de vender o Pazo de Montesacro, onde o asilo presta os seus servizos. Lago asegura que dende aquela hai agora 8 meses non se cansou de escribir e chamar á Xunta sen obter resposta. Di que iso non impedirá que siga insistindo. Todos os meses estamos remitindo un correo electrónico e facendo unha chamada telefónica. A contestación ao correo electrónico non existe nunca e a chamada telefónica nos contestan que sí, que efectivamente que están recibindo as nosas peticións, pero que seremos recibidos en tempo e forma. Dende logo, en tempo xa non, porque van alá 8 meses solicitando. En forma, pois veremos a ver, porque se é para decirnos que o fagamos nós, pois creo que tampouco é unha forma correcta, dado que cada un ten que asumir as súas competencias. E aproveita o socialista para criticar o modelo que pretende implantar a Xunta porque, explica, está descargando nos concellos competencias autonómicas. O asunto que está facendo é, bueno, eu douvos un diñeiro, pero facedeo vos. É dicir, está dicindo, é competencia miña, pero eu non a asumo e vos dou un diñeiro para que a asumades vos. Tampouco é o modelo correcto. Se a Xunta é a responsable e é a competente en materia de residencias de anciáns, é a Xunta que ten que facer esas residencias e non darnos subvencións aos concellos para que as fagamos. É a Xunta a que debe asumir a construción desas residencias como fai cos centros de saúde e como fai cos institutos de educación secundaria. Sobre a venda do Pazo de Montesacro, polo de agora non hai constancia de ningunha oferta firme enriba da mesa. Samuel Lago lamenta que tarde ou cedo esa operación acabará consumándose quedando Cambados en o seu asilo. Nestes momentos, o centro continúa prestando os seus servizos con normalidade, deixando xa sen cubrir aquelas prazas que van quedando libres.